O PP de Pontevedra levará ao pleno desta semana unha moción centrada nun plan de revitalización do mercado de Estribela en lugar do seu derribo. Dende as filas populares piden que se potencie este mercado e a súa función dinamizadora e xeradora de emprego en lugar do plan presentado polo Concello para convertelo no novo centro social da parroquia. Y, por tanto, en el próximo pleno presentamos una moción donde le exigimos al Gobierno del BNG que renuncie a la tramitación que ya tiene en curso de este proyecto por no estar consensuado con los vecinos, por tener el rechazo, insisto, unánime de todos los vecinos y que se sienten a negociar y que alcancen un acuerdo que cubra las necesidades de todos los vecinos. Dende o Goberno local insisten en que van a realizar en Estribela o acordado cos veciños da zona ou acordado polo Consello Parroquial. E se o Consello Parroquial decide facer unha cousa dunha maneira onde están representados todos os veciños, pois caramba, o lógico será que lle fagamos caso. E eu repito, non sei que ten o Partido Popular contra a parroquia de Lourizán, porque non é a primeira vez que piden que non se fagan investimentos en Lourizán. E, ademais, non sei que teñen, en xeral, contra os consellos parroquiais, porque cada vez que o Consello Parroquial decide algo que a eles non lles gusta, entonces piden que non se faga. De verdade, que se lo hagan mirar, Un asunto que se debaterá no pleno deste xoves, onde o PP presentará unha moción pola vía de urxencia instando o Goberno local a parar a tramitación do proxecto do centro social que se atopa xa en fase de licitación.